A última hora da tarde do sábado producíase o accidente en Sanxenxo que lle custaba a vida a Jesús Requejo, antigo traballador do Concello, e a súa dona. O matrimonio de 78 e 76 anos, respectivamente, conducía pola estrada PO 504. Segundo informaron fontes municipais, no lugar de Forxán, un Ford Mustang invadiu o carril contrario e colidiu contra o vehículo dos veciños de Sanxenxo, arrastrando ata un pequeno terraplén. O condutor do Ford Mustang, un home na vintena, natural de Portugal, resultou ferido leve, ao igual que os outros dous ocupantes do vehículo. Agora está a ser investigado por un presunto delito de homicidio imprudente. Aínda que deu negativo nas probas de alcohol e drogas, apúntase un exceso de velocidade como a posible causa do accidente. A estrada estaba limitada a 50 km por hora. La enorme preocupación por lo que viene siendo la repetición de un patrón de accidentabilidad cada vez más habitual. Conductas imprudentes vinculadas a exceso de velocidad con la invasión de carriles contrarios y choques frontolaterales que casi siempre tienen consecuencias dramáticas para las personas. Por lo tanto, son cada vez más necesarios y más importantes las campañas de prevención que se desarrollan desde la Dirección General de Tráfico. Os ocupantes do Ford Mustang estaban na zona para participar na que ia ser a primeira concentración deste vehículos que se celebraba no Concello de Meis, evento que foi cancelado tras coñecer a triste nova. Pola súa banda, esta mañá en Sanxenxo celebrouse un minuto de silencio diante do Concello na memoria do seu extraballador xa xubilado e da súa muller. Dúas persoas, matrimonio, e moi queridas aquí na vila de Sanxenxo, en todo o término municipal, porque ademais participaban na coral do coro de Adina. E, bueno, nada, son momentos tristes, momentos difíciles. Neste momento o que temos que facer é apoiar a familia da nosa solidaridade con todos eles e con todos os seus amigos e lamentar este triste suceso que ocorreu o sábado e que levou a que perderan a vida estas dúas persoas queridas aquí. A investigación está en mans da Garda Civil e o xulgado de Garda de Cambados está a encargarse de dirixir as dilixencias.